Picaventos. Vendo a Talalo polo aire, penso que ten que ser unha maravilla poder voar. Ten que ser bonito mesmo. Pero xa sabes que só voan as aves. Nosotros témonos que conformar con andar pousados no chan. Claro, e por iso non nos queda outra que ver como voan as aves e os papaventos. Olga, que idea me deches? Facemos un papaventos. Paréceme estupendo. É ben sinxelo, sabes? Só nos fai falla papel, un cordel, uns listóns de madeira e unha pouca de cola. Primeiro, coa axuda dun adulto, recortamos un anaco de papel coa forma do papaventos que queiramos facer. Despois, estendémos o papel ben estiradiño no chan. Poñemos os listóns enriba del e botámoslles ben de cola para apegalos no papel. Amarramos un cordel ben longo no listón horizontal e apegámoslle unhas tiras de papel nunha punta. Agora xa podemos botalo a voar. Quedouche de maravilla, Milo. Como facemos para que voe? Non ten ciencia ningunha. Ti queda aquí co papaventos e levántao. Eu sepárome uns poucos metros. Agora o que fai falla é que o vento sopre un chisco. Milo, é que hoxe non vai moito vento. Agarda un momento. Vas ver como empeza a bufar. Oh, guau! Ala, mira pra el como voa. Que bárbaro! Ben sabes que teño razón. Mumu, non sexas tan farruca. Algunhas veces es moi teimuda e non sempre tes... Ala, mira pra lá arriba. Pero que é? Pois parecer parece un papaventos, pero non o distingo moi ben. Un papaventos? Eu tamén o quero botar a voar. Milo, podo botalo a voar eu? Eu non quero botar a voar nada. Iso son cousas de pequenos. Primeiro tócalle a Olga, logo a Alfred e despois tócache a ti, Mumu. Pero é que eu quería botalo a voar agora. Pois agardas a que che toque. Veña, Olga, tócache a ti. É divertidísimo. Proba a baixalo cara ao chan, pero sen tocar nel. Oi, que case me bates na cachola. Que maravilla, Olga, case tocas no chan. Faino outra vez. Ai. Tócame a min xa. Aínda non, Mumu, que Olga xogou moi pouco tempo. Se queres, pódeslle axudar a levantar o papaventos. Tes que termar forte del e levantar os brazos, ata que voe. Iso está chupado. E agora que fago? Agardas a que o vento sopre un chisco. Xa sopra. Cando notes que o papavento sobe, telo que largar. Entendido. Unha, dúas, tres... Arriba, Mumu! Oh. Ui, sóltao! Oh. Vou voando Que divertido! Ah! Sóltate agora, Mumu, aínda estás a tempo. Como subas máis, logo non vas poder baixar. Mirade como vou! Admirade o voo da becerra! Ides ver como Mumu acaba a voar entre as nubes. Sóltate, sóltate, Mumu. Non me penso soltar! Estase de maravilla aquí arriba! Vas altísima, agora non te soltes, Mumu. Se te soltas, vaste mancar. Ai, moito me presta ir voando polas nubes. Onde queres que vaiamos voar, Talalo? Por onde andará Mumu? Por onde o vento a levase. Deixádeme sitio que vou aterrar. Ai! Estás ben? Foi fabuloso! O vento levoume ata as montañas e despois trouxome de volta pra aquí. Tranquilo, Talalo. Non imos deixar que Mumu volva a voar outra vez. As vacas non voan. A quen lle chamaches ti vaca? Eu son un paxaro. É a única vaca do mundo que voou. Daquela es un vacaxaro. Gústame ese nome. <laughs> Prepárate pra saír voando, Talalo. Temos que ir pra o niño. Pío, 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 pío.